Entre as achegas do mestre Mateo, cabe destacar a creación dun novo modelo iconográfico para o apóstolo Santiago. A el se debe a súa imaxe máis recoñecible, a do altar maior, a que dende hai séculos peregrinos e visitantes abrazan nun simbólico xesto cargado de emoción. Esta figura ven ser unha continuación da representada no parte luz do Pórtico da Gloria, con Santiago entronizado e portando na man esquerda un báculo en tau, é dicir, cun remate en forma de T. A do abrazo, nalgunha reforma posterior, substituíu ese báculo por un bordón de peregrino. Se ben é posible coñecer a súa apariencia orixinal a través dunha miniatura do tombo B que se conserva no arquivo. Tamén no Pórtico da Gloria, no grupo de estatuas columna do piar do lado dereito, Mateo volveu representar a Santiago. Neste caso, a imaxe desprega unha cartela alusiva á súa misión evanxelizadora. E de novo apoia a súa man esquerda nun báculo en tau, rematado con cabezas de león. Este báculo pasou a converterse no referente dos arcebispos composteláns, como pode verse, por exemplo, no sepulcro de Bernardo II, prelado compostelán do século XIII, enterrado na igrexa de Santa María de Sar.